Moi boa tarde e gracias, señoras deputadas e señores deputados, por acudir á comisión ordinaria do mes de decembro, último mes do ano, que, bueno, que ten aí o orden do día, que todos vostedes teñen o seu poder, que tamén existe a presentación dunha moción por parte de Democracia Ourensana, que logo despois sometemos a consideración dos deputados e deputadas. Sin máis, pois comenzamos co punto primeiro, que é a acta da comisión ordinaria do 22 de novembro. Se non houve ningún erro, pois quen levanta a acta é o señor secretario, e estamos seguros que o fixo axeitadamente, como non pode ser de outra maneira. Se non hai nada, algún erro que houberan advertido, pois entendo que queda aprobada por unanimidade dos asistentes, que como a hoxe somos todos os que acompañamos. Moi ben, pois moitas gracias. Entón pasamos ao punto 2, que é moción de Democracia Ourensana para a restitución estudos de física no campus de Ourense para o trienio 2018-2020. Ten a palabra o grupo autor da moción. Gracias, presidente. Bueno, o contido esencial da moción, que dou por suposto que seguramente xa leron, atópase na propia proposta. Entón vou dar lectura á proposta e se despois queren comentar algo, pois xa mo dicen. A proposta, que como digo, contén o esencial da moción, é que desde a Diputación Provincial se proceda a instar a Universidade de Vigo e a Xunta de Galicia a que fagan efectiva a restitución dos estudios de física no campus de Ourense para o trienio 2018-2020, enmarcándolo no plan de mellora das titulacións de grado galegas. Nada máis, gracias. Ten a palabra o representante dos grupos para manifestar o que consideren oportuno. O señor do BNG ten a palabra? Non fai uso da palabra? Non fan uso da palabra? Pois, eu, en representación do grupo mayoritario, teño que decir que, para min, para nós, eu, por lo menos, a nivel persoal, como político, o estandarte na defensa da educación é algo que levo patente durante toda a miña traxectoria, e desde logo que o día que deixe ese cometido, pois seguirei loitando sobre todo por defender a educación como un dereito de todas as persoas desde o momento, así o manifestei en algún dos plenos, desde o momento que veñen ao mundo, que forma parte da, eu incluso iría máis aló, incluso desde o momento da concepción das persoas hasta que vamos para outro mundo. No caso da moción que vostedes hoxe traen aquí, teño que decirlle que vamos a votar en contra. No pleno explicaremos as razóns, pero desde logo teña a seguridade de que o facemos con base no que creemos que debe ser. Por lo tanto, esa é a miña postura. Xa digo, en materia de educación, eu creo que teño clarísimo, pero hai determinados asuntos que algunhas veces pode que, por lo menos por a nosa parte, así o interpretamos. Entón, por lo tanto, xa anunciamos o noso voto en contra nesta comisión, que quero pensar que vamos a manter tamén o día do pleno. Se non hai ningunha intervención máis, sometemos a votación a moción de Democracia Ourensana, e todos ustedes só teñen a oportunidade de votar aquilo que consideren oportuno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda rechazada cos votos do Partido Popular, ca abstención de membros do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que se absteñen, e, por lo tanto, un único voto a favor do autor da moción, do grupo autor da moción. Pasamos ao punto 3, moción de urxencia, non me constan, e pasamos ao punto 4 de rogos e preguntas, onde todos vostedes teñen a oportunidade de facer aquelas preguntas que consideren oportuno. Teñen a palabra os distintos grupos, comenzando por o Bloque Nacionalista Galego. Non ten preguntas. Gracias, señor representante do Bloque Nacionalista Galego. Señor portavoz de Democracia Ourensana. Non, señor. Bueno, pois nada, agradecerlle esa presencia
bueno, vémonos no pleno. Non obstante, eu como eu non teño oportunidade, pois, desexarles unhas boas festas e co ano que ven, pois, nos encha de todo o que pedimos. Sobre todo, saúde e volver outra vez a nosa labor de todos os días. Moitas gracias.